cal é a peza de Tetris máis fodible? Isto foi o que se preguntou unha conta de Tumblr e los resultados te sorprenderán, ou non. Estas son as nosas pezas de Tetris e estes son os resultados. Algunhas observacións. Tanto a xente que prefire S como Z consideran que Z sería máis borde. A xente que non elixe T pensa que os que elixiron T foi porque parece un pene, mentres que a xente que elixiu T argumenta pola súa versatilidade no xogo. A xente ten tendencia de usar pronomes femininos para L, iota e sobre todo S. Non vou traducir isto. A xente que elixiu S ou Z é moito máis paixonal ao respecto das súas escollas que a xente que elixiu L ou iota. Só T inspirou comentarios ao respecto de querer embarazalo. Como moita xente que explicou as súas escollas estaba a darlle os mesmos trozos de personalidade ás pezas, o creador decidiu debusar as reaccións das mesmas. Guau, realmente pensachedes moito sobre isto? Si, iso o que esperaba que dixeran. Sen ter en conta o gusto, moites de vos claramente non sabedes xogar o Tetris. Como pode ser que seas máis popular? Se somos a mesma peza! Porque eu son boba e ti es Kiki, obvio. Que queres dicir iso?